É certo que en este contexto, pois o goberno do señor Núñez Feijó xa hai tempo que se declarou incompetente para resolver o problema do desemprego, non? Por certo, dende logo, dicindo o contrario do que decía o presentarse eh, na campaña electoral que o levou a presidencia da Xunta, que ia resolver a crise en aquel momento seica en 45 días. E agora volvemos a toparnos con máis do mesmo da man do señor Rajoy. O señor Rajoy en campaña electoral afirmou, tiña como lema básico aquilo de o emprego o primeiro, non? E tamén insistía nunha cuestión que a nós nos parecía algo rara, pero ele insistía que a resolución dos problemas derivados da crise económica era un problema de confianza, ¿no? de confianza. Bueno, agora o señor Rajoy xa antes de tomar eh, posesión como presidente de goberno, pois cada día máis nos vai aclarando as súas verdadeiras intencións. Onte mesmo nos falaba de poñer en riba da mesa medidas non gratas, non? Bueno, e xa que logo o señor eh, Rajoy o que está facendo é, dende logo, eh, transmitir unha idea de que por toda a política económica para resolver o crise, para resolver a crise ou mellorar a situación no que se refira ao desemprego, pois sigue sendo sumisión a emperatriz Merkel como non, e polo tanto eh, recortar, e eso xa o ten pactado ca mismísima Merkel por recortar orzamentariamente en 20.000 millóns de euros, e transformar o lema lema de o emprego primeiro en no lema de o recortes o primeiro. Eso é a confianza, efectivamente, que o señor Rajoy pues, pode inspirar a calquera que siga as súas actuacións. Non? Polo tanto, o Partido Popular volve a practicar a política do engano masivo. Volve a utilizar o engano masivo como arma política. E non ten, sin embargo, ningunha solución, É evidente que non aten para resolver o problema do desemprego. En este marco naturalmente aparecerá novamente o señor Feijó para decirnos, respaldando o seu xefe que no 2012 naturalmente tampouco se creará emprego, sinón que será eh, un ano onde se incrementará o paro. E se todo isto acontece no medio dun ruido máis que preocupante, donde xa se fala de minisalarios, de despidos de funcionarios, de reducción de gasto, como decía, e, por suposto, no marco dunha máis que probable aumento da imposición indirecta ou de suba de precios, pois temos que decir que mal comenzo do Partido Popular no plano económico. E isto acompáñase tamén dunha valoración do Bloque Nacionalista Galego que tamén ven a decir, ou ven, vimos a decir que, así como hai un mal comenzo no plano económico, tamén hai un mal comenzo da andadura do Partido Popular no plano democrático. Non? O Partido Popular, dende logo, acaba de ter unha actuación impedindo formar grupo propio a maior no congreso que non é máis que unha decisión política, non regulamentaria. Dende logo, na Cámara, no Congreso dos Diputados, hai antecedentes sobrados de que a cuestión de dar ou non dar grupo a Maiur nada ten que ver co regulamento. E, dende logo, nada de sustentados en informes xurídicos que son tan febles, tan febles, que nisiquera son asinados. O Partido Popular, o que ven a evidenciar máis unha vez é o talante de exclusión antitalante intolerante e dende logo a non aceitación e o dicimos dí, con toda claridade das regras de xogo democráticas. Non acepta as regras de xogo democráticas. Dende logo, eh de rebote, fai tamén eh que eh fai limita gravemente tamén a posibilidade real de expresión de actuación na cámara dende logo das minorías. Pretende de paso invisibilizar o pluralismo político na acción parlamentaria. En esencia, condena as minorías ou ponas extramuros. O Partido Popular, polo tanto, fai un uso abusivo, prepotente, intolerante da súa maioría absoluta. Dende logo está claro que pretende calar ou dificultar a actuación, en este caso dunha forza política que convén recordar que legal que se presentou a unhas eleccións e que ten unha representación que se mire como se mire eh, de daría dereito, en calquer caso, a ter grupo parlamentario. Isto ten consecuencias porque dana, como digo, gravemente o funcionamento democrático no Congreso e, ademais, non solamente non conseguirá o objetivo que pretende que, en este caso, claramente, calar ou dificultar a actuación deste grupo ao que me refire, ao que me refiro, non que, ademais, ainda por riba o coloca no centro do debate eh, político, non? Polo tanto, o Partido Popular sigue sementando ventos de intolerancia preocupantes. Vémolo no caso de Galicia, ventos de intolerancia contra o idioma galego, dende logo ventos de intolerancia contra grupos políticos, en concreto, por exemplo, contra o noso, no? coa, que ten acontecido ante na Cámara Galega e, dende logo, temos que decir con toda claridade que con esta decisión do Partido Popular a democracia perde. E frente a esta situación tamén quero decir que o silenzo, a cobardía intelectual o medo o único que fai é afortalar esa intolerancia debilitar as convicións democráticas tamén na sociedade. Non? Son malos tempos, polo tanto, da mando Partido Popular para a democracia, malos tempos tamén para a maioría social. Non? E, por tanto, como non xa advertimos no seu momento, frente a esa marea azul, azul escura, cuasi negra da que advertíamos, estamos efectivamente diante do vendaval, no? do vendaval do Partido Popular, antidemocrático, antisocial, no? o que hai que necesariamente enfrentarse. No? E nós, desde logo, pretendemos e o faremos. Nós non nos colocaremos de perfil frente a esta situación.